abrir a sesión do Pleno. Este é un Pleno extraordinario. Buenos días de novo. Acabamos de ter comisión informativa, polo tanto, continuamos con esta sesión agora extraordinaria do Pleno. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior, sesión ordinaria, do 16 de abril de 2026. Alguna observación? Votos a favor, entón? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 2, a fixación do límite máximo do gasto non financeiro para o exercicio 2026 e a aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Miño para o exercicio 2026. Dou lectura á proposta. Finalizados os trámites de elaboración do expediente de orzamento xeral neste Concello para o exercicio 2026, procedeuse por esta alcaldía á súa formación definitiva. O orzamento xeral preséntase nivelado, ascendendo no estado de ingresos a un total de 10.624.271,90 euros e no seu estado de gastos a un total de 10.624.271,90 euros. O orzamento xeral definitivamente formado contén toda a documentación exixida polo Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Así, acompáñase os estados de gastos e ingresos os seguintes documentos. O primeiro é a memoria da alcaldía explicativa do seu contido das principais modificacións que presenta en relación co vixente. Bases de execución para permitir un mellor desenvolvemento do orzamento. Anexo do persoal da entidade, anexo dos investimentos a realizar no exercicio, estado de previsión de movimentos e situación da débeda, anexo de beneficios fiscais aplicados aos tributos locais, anexo con información sobre axudas recibidas da Comunidade Autónoma en materia de gasto social, liquidación do exercicio 2024 e avance da liquidación do exercicio 2025, informe económico financeiro no que se expoñen as bases utilizadas para a avaliación dos ingresos e das operacións de crédito previstas e a suficiencia dos créditos para atender o cumprimento das obrigas exixibles e dos gastos de funcionamento dos servicios, en consecuencia, a efectiva nivelación do orzamento. Informe sobre a avaliación do cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, regra do gasto e débeda. Informe de intervención. Segundo informe asinado pola intervención municipal, o límite de gasto non financeiro para este exercicio deberá fixarse en 10.381.607,72 euros. Acompáñase así mesmo o orzamento xeral o cadro de persoal, instrumento necesario para desenvolver a oferta de emprego público deste Concello. En base a todo o exposto anteriormente e considerando o procedimento e o órgano competente para aprobar o expediente de orzamento xeral, esta alcaldía e presidencia propón ao Pleno desta Corporación, previo ditame da Comisión Informativa de Contas e Facenda, a adopción do seguinte acordo. Bueno, acordadevos que tuvemos outro día a Comisión de Contas. Primeiro, fixar o límite máximo de gasto non financeiro para o exercicio 2026 en 10.381.607,72 euros e en coherencia co mesmo aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello de Miño para o exercicio 2026 quedando fixada a cuantía no seu estado de ingresos en 10.624.271 euros con 90 céntimos e no seu estado de gastos, bueno, a mesma cantidade, imputando a cada un dos capítulos as seguintes cantidades. No estado de ingresos, impostos directos, 3.067.500 euros. Impostos indirectos, no capítulo 2, 320.000 euros. No capítulo 3, tasas e outros ingresos, 2.317.400. No capítulo 4, transferencias correntes, 4.022.392,86. Capítulo 5, ingresos patrimoniais, 57.000 euros. Por lo tanto, os ingresos corrientes son 9.784.292,86. No capítulo 6, allamento e investimentos reais, 0. No capítulo 7, transferencias de capital, 824.979,04. Por lo tanto, os ingresos de capital son 824.979,04. Os ingresos non financeiros suman 10.609.271,90. O capítulo 8, activos financeiros, 15.000 euros. Capítulo 9, pasivos financeiros, 0 euros. Ingresos financeiros, total, 15.000 euros. E o total de ingresos, o conxunto, é 10.624.271,90. No estado de gastos, capítulo 1, gastos de personal, 2.184.659,52. Capítulo 2, gastos de bens correntes e servicios, 6.359.916,40. Capítulo 3, gastos financeiros, 107.400. Capítulo 4, transferencias correntes 206.910,
Capítulo 5, Fondo de Contingencia, 101.086,55. Total gastos correntes, 8.959.972,47. Capítulo 6, Investimentos reais, 1.340.568,99. Capítulo 7, Transferencias de capital, 16.600. Os gastos de capital son, polo tanto, 1.357.168,99. Os gastos non financeiros suman 10.317.141,46. Capítulo 8, activos financeiros, 15.000 euros, e pasivos financeiros, capítulo 9, 292.130,44. Por lo tanto, os gastos financeiros son 307.130,44. Total de gastos, 10.624.271,90. Igual que o total de ingresos. Segundo, aprobar o cadro de personal do Concello en coherencia co mesmo en cumprimento do artigo 103 bis da Lei 7/85, reguladora das bases de réxime local, a masa salarial do persoal laboral deste Concello por importe total de 542.458,17 euros, debendo proceder á publicación desta magnitude nos termos establecidos polo apartado terceiro do citado precepto. Terceiro, que considerando que o orzamento definitivo se aproba con efectos de 1 de xaneiro e que os créditos nele incluídos teñen a consideración de créditos iniciais, así como que todas as modificacións e axustes efectuados sobre o orzamento prorrogado enténdense feitos sobre o orzamento definitivo, acordar que as seguintes modificacións sexan anuladas por terse incluídas nos créditos iniciais. Sería a transferencia de crédito número 1 2026, que fora aprobada por resolución da alcaldía de data 27 de xaneiro de 2026, na súa totalidade. A transferencia de crédito número 2 2026, aprobada tamén por resolución da alcaldía, o 18 de febreiro de 2026, na súa totalidade. A transferencia de crédito número 3 2026, aprobada por resolución da alcaldía, o 25 de marzo de 2026, na súa totalidade. A transferencia de crédito número 4 2026, aprobada por resolución da alcaldía, o 8 de abril de 2026, na súa totalidade. A transferencia de crédito número 6 2026, aprobada por resolución da alcaldía, data 21 de abril de 2026, tamén na súa totalidade. A xeración de crédito número 3 2026, aprobada por resolución da alcaldía, 23 de marzo de 2026, na súa totalidade. A xeración de crédito número 6/2026, aprobada por resolución da alcaldía de data 8 de maio de 2026, parcialmente, só a partida 1532.2602.619.00. Procederá a anulación de calquera outra modificación orzamentaria que se aprobe no orzamento prorrogado en vigor no período comprendido entre a asinatura do presente proposta e a entrada en vigor do orzamento 2026, sempre que os seus créditos e previsións se teñan comprendido no mesmo e a maiores así se determine na súa parte dispositiva. Cuarto, que o orzamento xeral para 2026 e o cadro de persoal, unha vez aprobados inicialmente polo Pleno e previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia, se expoñan ao público por prazo de 15 días hábiles, a efectos de reclamacións. Quinto, que no suposto de que non se presenten reclamacións contra o presente acordo de aprobación provisional, o orzamento xeral e o cadro de persoal se considerarán definitivamente aprobados. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Sexto, que unha vez aprobadas definitivamente se proceda á publicación do orzamento resumido por capítulos e do cadro de persoal no Boletín Oficial da Provincia. Simultaneamente, ao envío ao boletín remitirase copia dos mesmos á Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma. Bueno, eu creo que supoño que teredes algo que comentar. Eu intentarei respostar ás vosas preguntas o que teñades. Fátima, sí. Bueno, bos días a todos. Pois, hoxe, por fin, o Goberno Municipal ten a ben presentar no Pleno un dos principais documentos do ano para o noso Concello, os presupostos. Supónse que este documento debe marcar a ruta de actuación do Goberno Municipal. Ne Mangartes, preséntase case na metade do ano. O Goberno Municipal non debe entender a importancia ou a finalidade dos presupostos, xa que instado en moitos plenos polo noso grupo municipal a presentalo canto antes, sempre lle quitou importancia. Excusas de retrasos administrativos, de axustes, a realidade é que decidiron presentalos 7 meses máis tarde do que marca a lei. Miren, a lei non é unha suxerencia. A Lei de Facendas Públicas é clara. O Goberno ten a obriga de presentar os presupostos antes do 15 de outubro do ano anterior. Hoxe é 26 de maio. Hoxe non tiñamos que estar debatindo os presupostos do 2026.
O que hoxe tiña que facer o Goberno municipal é estar pensando xa nos presupostos do 2027, xa que lle quedan algo menos de 5 meses para poder presentalos en prazo, aínda que xa intuímos que isto non vai acontecer. Gobernar exixe previsión e vostedes demostran unha alarmante falta de capacidade de xestión. Presentar os presupostos fora de prazo non é unha mera anécdota burocrática, é unha falta de respeto institucional flagrante. Privan ao Concello de ter un presuposto en vigor o 1 de xaneiro, obrigado a prorrogar os anteriores e paralizando as inversións que o noso Concello precisa de forma urxente. Un goberno que non cumpre as leis que lle obriga a planificar o presuposto a tempo non está capacitado para xestionar os cartos públicos. Converteron a excepcionalidade da prórroga presupuestaria na súa norma de funcionamento e a improvisación no seu sinal de identidade. Por coherencia democrática, por respeto á lei e, sobre todo, por respeto aos veciños de Miño, non podemos ser cómplices deste despropósito e, por iso, o noso voto hoxe será un non. Moi ben, non esperaba menos. Alberto. Moi bo día a todas e todos. O orzamento municipal é non un mero trámite contável de números e porcentaxes. É o espello que reflite que modelo de concello queremos, onde se invisten os cartos da veciñanza e como se deseña o futuro de Miño. Permitídeme botar a vista atrás ao pleno do 20 de maio do ano pasado, cando o portavoz do PSOE dixo que o seu era un goberno colaborador con todo o mundo sen rexeitar a ninguén, sempre que as propostas sexan positivas para a veciñanza. E foi máis alá, convidándonos directamente a registrar iniciativas, afirmando que esas alegacións poden facerse ao longo de todo o ano, para que se teñan en conta a hora de facer o orzamento. Pois ben, o BNG colleu aquela luva. Nós creemos nas institucións e traballamos en positivo para mellorar a vida da xente. Por iso, no mes de decembro de 2025, o BNG presentou formalmente por rexistro un documento de achegas e propostas orzamentarias. Un documento que enviamos coa máxima xenerosidade, con propostas abertas que podían discutirse, ampliarse e modificarse, co único objetivo de sentarnos a falar e acadar uns mellores orzamentos, e que servisen tamén para concretar acordos plenarios aínda por cumprir. E saben cal foi a resposta do Goberno desde decembro até hoxe? O silencio absoluto. Nin unha chamada, nin unha xuntanza, nin un interese por dialogar. O BNG tendeu a man e o PSOE respondeu dándonos as costas, demostrando que aquilo de ser un goberno colaborador era só para a galería, simplemente para sair do paso nese pleno. E non é só que non houvese escoita ao BNG, tampouco ao conxunto da veciñanza, porque quedou demostrado no pasado pleno do mes de febreiro que tampouco hai interese en escoitar as veciñas e veciños ou establecer mecanismos para contar cuns orzamentos participativos. Penso que vai quedando claro que non podemos apoiar estas contas porque, ademais de aprobarse desde a falta de diálogo, afondan nun modelo de concello que pensamos que é mellorável. Por poñer tres exemplos, o aumento do gasto en servizos públicos privatizados en case un 12%, sen nin sequera valorar unha xestión pública directa, un gasto social que apenas muda e sen medidas de inclusión reais, ou unhas parroquias sen peso nin presenza. Se o Goberno municipal pensaba que o BNG ia asignar un cheque en branco a un proxecto continuista sen nin sequera terse sentado a falar sobre as propostas que registramos en decembro ou simplemente darlle cumprimento aos diferentes acordos plenarios e que non aprenderon nada nestes anos. O BNG non vai apoiar a proposta de orzamento dun goberno instalado na autocomplacencia. Nos leamos presentando desde hai 3 anos propostas para o benestar de Miño e a súa veciñanza. E así seguiremos, agradando que máis pronto que tarde podamos facela realidade. Hoxe, o BNG vai votar non a estas contas e imos votar non por coherencia política, como proba palpável das consecuencias da falta de diálogo dun goberno municipal. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, eu xa vos adiantaba outro día que máis ou menos iba a desvir nesta línea, o sea que non era nada novo, non? Porque evidentemente que un grupo político que está na oposición pois apoia os orzamentos do grupo de goberno pois é algo raro, normalmente é algo raro. Cada un busca a excusa que quere, que non se fala, que non se dialoga, que, bueno, que vai tarde. Eu ainda recordo o Grupo Popular que prorrogou 3 anos seguidos, o 14, o 15 e o 16, o orzamento do 2014, 2015 e 16, o prorrogou 3 anos seguidos. E logo, unha vez aprobado o do 2017, o prorrogou hasta o 2018, incluído tamén. O sea, que me faledes vos de prórrogas e de non prórrogas, pois bueno. Despois que, evidentemente, o presuposto é unha ferramenta necesaria nun concello, eso está claro, eso non o discute ninguén, nin nós o vamos a discutir.
Claro que é unha ferramenta clara, pero cando facemos un orzamento tamén temos que estar pensando na realidade do Concello e no que ven adiante. Si prorrogamos o orzamento do ano 2025 ou 2026, home, pois está claro que nese período de prórroga pois temos habilitadas as partidas suficientes para continuar prestando os servicios como así foi, e facendo os investimentos que tiñamos que facer como así foi. Que pasa? Que hai quen quere estar na misa e quen quere estar repicando e quen non entende que non se pode sorber e soplar á vez. Si por un lado o goberno anterior a nós, do ano 2015 ao ano 2019, deixou 26 contratos reparados, prorrogados, e vos, despois, claro, facendo labor de oposición, que lógicamente o tedes que decir, e nós tamén reconocemos que efectivamente todos esos contratos que estaban reparados porque estaban prorrogados, sin sacar a licitación, pois evidentemente nos puxemos máis á obra, este ano sacamos a licitación pois 3 contratos, que non son contratos menores, que é o de mantemento de zonas verdes, que antes falamos fai un rato del, que supón un coste anual, un coste anualizado incrementado de casi 345.000 euros ao ano. A escola infantil, a nova escola infantil, que está moi ben facer unha escola infantil, pero habrá que poñela en funcionamento. Non solamente se trata de facer unha obra, se trata de prestar un servicio. Non facer unha obra como se facían antes moitas obras, só para a inauguración. Se trata para que funcionen os servicios. Que supón un coste anual máis de 418.000 euros. E logo tamén tuvemos que licitar novamente o servicio da escola de axuda no fogar, que supuxo un coste adicional anualizado de 165.000 euros. É dicir, en total, estes novos contratos, para evitar precisamente ter contratos prorrogados e estar pois, home, nunha deficiencia evidente, pois estes 3 contratos anualizados supoñen 927.000 euros máis ao ano. E isto non se financia así. Isto financiase buscando diñeiro e dando voltas, e moitas voltas, e chamando a moitas portas para intentar encontrar os recursos necesarios para poder asumir esos contratos. Claro, hai quen sorbe e sopla á vez. Eu non teño esa capacidade, este goberno non ten esa capacidade. A capacidade é a buscar financiación para poder asumir estes contratos, que son o servicio de axuda no fogar, un servicio importante que además vimos en plenos anteriores a súa importancia e a súa necesidade. A escola infantil, unha nova escola infantil que lle vai dar moito servicio a moitas familias novas de Miño, outras que non son novas pero que teñen nenos en esa idade, e as zonas verdes, o mantemento de zonas verdes, porque claro, despois nos queixamos de que hai silvas e non sei que, ortigas por outro lado, tal, claro, pero esos servicios como se prestan? Sacando a licitación os contratos. Non podemos sacar a licitación os contratos cos precios de fai 20 anos. Hai que sacalos cos precios actuales. E para sacalos cos precios actuales temos que ter financiación. Entón, claro, a ver, eu entendo, evidentemente, os que estades na oposición, pois tedes que facer oposición. Pero o argumento, este argumento xa o levo oído fai varios anos. O que non vexo son solucións. Eu non vexo solucións. Cal é a solución que dades vos? Hai que presentalo antes. E con que financiamos isto? Cal é o que aportástedes? Calquera de vos, que aportastes? Mira, eu falo ca Xunta, Fátima, ti que tes contacto na Xunta e que faz por aí fotos con distintos representantes da Xunta, podes preguntar e dicir, mira, como podemos axudar o Concello de Miño, que nós mesmos, por vos, os digo, os deixamos endevedado en 25 millóns, como podemos axudar o Concello de Miño axudándolle a financiar estes novos contratos, estes novos servicios, como podemos facer? Claro, eso non facedes, temos que ir nós a pedilo, e o vamos conseguindo. Porque encontramos a xente tamén razonable, tanto na Xunta como no Goberno Central, como na Diputación. Entón, bueno, pero eso non se fai dun día para outro, eso leva o seu tempo. E se queremos sacar a licitación, como ahora vístedes que hoxe, ayer, antes de ayer, estamos traendo a licitación obras importantes, contratos moi importantes, como acabo de citar estes 3, por non estenderme moito máis, claro, todo isto hai que pagalo. E se contratas un servicio, tes que pagalo. E tes que ter un informe de intervención que precisamente garantice que vai haber esa financiación. Aparte desto, acordádevos que hai que pagar 400.000 euros anuales para devolver un crédito que se tuvo que solicitar para pagar os expropiados de Fadesa. E acordádevos que fai 4 ou 5 anos, ese crédito era unha cuota anual de 2 millóns e pico. Entón, eu creo que tamén se fixeron xestións bastante positivas en ese sentido co Ministerio para que fora ampliando o plazo de pago
se foi reducindo en distintas negociacións, se foi reducindo a 400.000 euros ao ano. Claro, eso parece que xa nos olvidamos, pero eso tamén hai que pagar. Cada ano hai que pagar 400.000 euros. Ojalá non tuviéramos esa débeda de 25 millóns. Esa débeda de 25 millóns, como pudestedes ver nos informes do orzamento, xa están 19 millóns. Xa están 19 millóns. En 7 anos non subimos ningunha tasa, ningún impuesto, nin reducimos ningún servicio. Todo o contrario, o que acabo de decir, aumentamos servicios. O mantenimento de zonas verdes se triplica de 130.000 a 475.000 euros. O que vai supoñer, entendo eu, máis mantenimentos, máis periodicidade nos mantenimentos e melloras no mantenimento. Claro, eso non é inmediato. Eso non se fai de hoxe para mañán. Eso non se fai en 4 días. Xa non quero entrar na situación que todos coñecedes perfectamente, que tuvemos, a problemática que tuvemos e que tuvemos a casi todo o ayuntamiento dedicado exclusivamente a solucionar o problema do servizo de axuda a domicilio. Eso xa non quero mencionalo porque sodes conscientes. É verdad que vos o evitades porque eso non vos ten en conta. Pero claro, todo eso tamén hai que ter en conta. Aquí hai un equipo de personas que están traballando, aparte de que este o grupo de goberno, hai unha serie de empregados municipales que teñen uns cometidos. E hai os que hai. Hai os que hai. E a mí me gustaría, o día de mañán, cando se poida, evidentemente, ir ampliando a plantilla e adecuala ás necesidades futuras que vai a ter o Concello de Miño. O Concello de Miño está crecendo, e todos o vemos. E temos que ir adaptándonos. Ahora, que podemos facer? Podemos facer o orzamento en outubro e despois en febreiro ou en marzo ter o que cambiar. Ven sendo o mismo. Pero o que non podemos facer é ter a xente traballando, a xente de intervención, sobre todo, traballando nun orzamento e depois ter que traballar noutro modificado, noutro modificado, porque ao final estamos malutilizando os recursos. Entonces, bueno, eu vexo ben, efectivamente, a lei dice eso, sí, que en outubro teria que estar, pero desde logo non é agradable ter que estar retrasando precisamente a elaboración do presupuesto, e non se fai por capricho, se fai precisamente para garantizar a sostenibilidade de Miño e a viabilidade futura do Concello de Miño, que outros se foron de rositas e deixaron ao pueblo de Miño prácticamente en bancarrota. Eso hai que telo claro tamén. Entonces, que sí, que vai tarde, claro que vai tarde, eso non fai falta facer carreiras para sabelo, eso non fai falta estudiar moito. Ahora, este é un presupuesto que asume precisamente os compromisos de mellorar o Concello, porque claro, depois é moi bonito salir por aí a queixarse, mira que isto non sei que, isto non sei canto. Oye, pero vamos a ver, cal é a solución? Porque eu non vin hasta ahora ninguna solución, ninguna aportada por ningún do grupo da oposición. Non sei, non vi ninguna solución. Por ti, que solución aportas, Alberti? Que fagamos as subvencións competitivas das asociacións? Para que? Para que peleen unhas asociacións con outras? E unhas lles quiten a subvención a outra asociación? Esa é unha solución que das ti? Hombre, a mí me parece que eso non é algo lóxico. O sea, que as asociacións que mellor se xestionan, que compitan cas asociacións que, por desgracia, non se xestionan tan ben. É daquela que unhas leven o todo e os outros non leven nada. Hombre, eu creo que aquí teño que recoñecer tamén que esas subvencións estaban máis ou menos xa planificadas en gobernos anteriores a nós, e nós seguimos esa línea. Me parece acertado de dar unhas cantidades que teñen unha línea de continuidade de cada asociación. Cada asociación sabe máis ou menos o que lle vai tocar no orzamento. Por qué? Porque eso está prefixado, por eso chaman subvencións nominativas. O que non podemos facer é abrir subvencións competitivas. Non podemos facelo. Agora, cando gobernes ti, xa o facerás. Se chegas a gobernar, que Dios nos colla confesados. Bueno, eu que tiña que decir. Fátima. Sí. Tiña que decir por agora, Moi ben. Pois, eu vou dicir que primeiro, a referencia que se prorrogaron os presupostos dos anos, non recordo que anos dixeches 14, 15, 16, ti non estabas. Efectivamente, este grupo non estaba. Este grupo, pero estaba o Grupo Popular. Somos os que estamos agora defendendo. E debo dicir que, bueno, tamén podemos aplicar a lei do presidente do goberno, que uns presupostos ben feitos podense prorrogar durante 3 anos, que tampouco pasa nada. Son os gobernos nacionais e non pasa nada. En canto a subvencións da Xunta e
ademais, penso que este goberno non pode queixarse da axuda que lle dá a Xunta de Galicia. É claro que miramos polos nosos veciños, é claro que falamos coa Xunta de Galicia. O que non vamos facer é o traballo do goberno municipal, que se supone que os veciños os elixiron para que fagan o seu traballo, que é gobernar, buscar os fondos, proxectar, porque nós non facemos os proxectos. Eso é competencia do goberno, é quen ten que mirar de coller esa financiación. Por outro lado, a lei, o que fixeron a lei non eran parvos. E ben saben que hai cartos que chegan a posteriori. Ti os presentas en outubro e crearon a figura da modificación orzamentaria para que cando veñen os cartos os introduces no presuposto. Neste pleno moitas veces votamos modificacións orzamentarias, co cal eso non sería un impedimento. E por último, faz alusión aos contratos que estaban caducos. Se eu teño un contrato que leva caduco 5 anos e levo no goberno, como levades vos, 7 anos, sei que teño que sacalo a licitación. Se tedes previsión e se tedes voluntade de gobernar, o que tedes que facer é no 2024 empezar a preparar esa licitación para que poida salir o contrato e poder registrala nos presupostos na data que corresponde e como marca a lei. O que non se pode facer é ahora correuseme que vamos sacar a licitación ás zonas verdes. Espera aí o presuposto que temos que metelo. Non. É que eso hai que xa mirar que contratos están caducos, que contratos hai que sacar a licitación e empezar a proxectar. A eso se lle chama gobernar e ter previsión. O dito, levamos o tempo que nós levamos aquí presentando os presupostos fora de plazo ano tras ano, as contas fora de prazo ano tras ano. O que hai é unha vontade do goberno municipal de incumprir a lei. Pero eso non é a nosa culpa. Non é que tedes falta de previsión. A mí se me dís que levas un ano no goberno, eu entendería, pero que levades 7 anos no goberno. Xa se notou o primeiro ano. Xa tiñades que ter unha rodadura. Entendíchelo ben. Mais, aló, mantemos a nosa posición. Están fora de prazo. Son os terceiros presupostos que votamos fora de prazo, así que non os imos a apoiar. Moi ben. Bueno, contestarche a ti, antes de darlle o paso a Alberti, porque senón depois se me vai da cabeza. Vamos a ver, eu que digo, a verdade que teño que agradecer e recoñezo que con todas as persoas que falo eu da Xunta en xeral, estou tendo boa recepción, salvo ca Consellería de Educación. E me doi, porque eu, igual que falo con algúns desos responsables, me doi escoitar algunhas cousas. Porque unha cousa é non pedir e outra é poñer paus na roda. E sabemos do que falamos. Entonces, por exemplo, Consellería de Educación. O maltrato que está tendo a Consellería de Educación co Concello de Miño, en este caso co Colexio Castro Baixoi, é de delito, pero vamos, de delito enorme. Porque eu levo 7 anos no goberno municipal, eu 7 anos chuleándonos, e se non é unha disculpa é outra. Eso nadie mo pode negar dos que estamos aquí presentes, porque todos sabemos que nos prometeron para o verano se fai a cuberta, para o verano non sei que, e así estamos todos os anos. Entón eu que vos pido a vos, que tedes, polo que vexo, boa línea de contacto co goberno da Xunta, home, eu non digo que vai a despedir por nós, que iso xa temos que facer nós, eu fago eu, e non me dou en prendas, a mí non me importa ir de pedigüeño para miño. Eu que vos pido, por favor, que non poñades paus nas rodas, e que non vaiades a contracorriente. Entonces, eu tamén digo, o contrato este de zonas verdes se empezou no 2024. Ou antes do 2024. Empezouse no 19. No, sí, bueno, pero despois, pero este último, despois de facer todas as revisións, empezou no 24. Pero este contrato non o financia nin Consellería, nin Ministerio, nin Diputación. O financiamos cos cartos que nós obtemos, que o Concello obtén do conxunto de ingresos que ten dos impuestos, das subvencións que recibimos e demais. Pero este en concreto non se financia con nada. Tes razón ti que hai unha solución técnica. Ti fas un presupuesto e mañán che dan unha subvención e, efectivamente, con ese diñeiro da subvención aplicas o gasto e, polo tanto, modificas o presupuesto. Pero é que en este caso non é así. Fátima, non é así. É dicir, nós aquí, por iso eu expuxen isto, os 344.000, 45.000 zonas verdes a maiores, os 418.000 da escola infantil a maiores e o servicio de SAF a maiores, os 164.000, non nos financia nadie.
Eso vai con recursos propios do propio Concello. Entón, claro, ti non podes facer un orzamento sin ter a financiación para o contrato. Claro, lóxicamente, ao longo destes meses, pois se vai vendo que temos recursos por aquí, por alá, constatamos que a final de ano hai uns ingresos por impuestos de tal cantidad, constatamos que hai un volumen de poboación e, polo tanto, sabemos que as transferencias do Estado, da Xunta e da Diputación van a aumentar. Bueno, pois constatas unha serie de cousas que che permiten financiar eso. Entonces, a ver, eu creo que está ben que vos opoñades, porque é a vosa función, é a oposición. Eu non estou en contra, pero contra, fagámolo con razonamientos lóxicos. Vos, se estuverades no noso lugar, estaríades igual na mesma situación. Non digo nin peor nin mellor, estaríades igual, na mesma situación. Porque esta é a realidad, é unha realidad. Eu, a interventora, podolle pedir que faga isto, aquelo, pero a interventora é unha sola persona. Os técnicos que ten intervención son un grupo de personas, que eles non teñen a culpa, pero teñen a capacidade que teñen, o tempo que teñen, e todos os informes que hai que facer e ler. E, evidentemente, eu non vou traer un presupuesto aquí co informe negativo de intervención. Eso está claro. E con un informe negativo de secretaría. Eso está claro. Porque eso xa sería flagrante. Entonces, a ver, eu o que vos pido, e insisto neste tema, é non poñer paus nas rodas. E sei, concretamente, algunha persona que chamou a certo sitio para poñer paus nas rodas. E non vou citar aquí, porque non está aquí presente. Vale? Non está aquí presente. Entonces, a min me fastidia. Eso sí que me fastidia. Porque, oye, nós faceremos as cousas mal, peor ou regular. Pero me cago na puñeta. Eu creo que todos estamos mirando polo Concello de Miño. Todos. Intentamos mellorar o Concello de Miño. Se nós conseguimos unha subvención de consellería, de calquer departamento que sexa, bienvenido sea. Eu sempre, salvo despistes, que pido disculpas, pero eu sempre que a Xunta nos subvenciona algo, o poñemos, o publicamos, salvo errores, que tamén temos errores. Se é a Diputación, o poñemos, e se é o Goberno Central, tamén o poñemos. Eu non estou en contra para nada da Xunta. O que estou en contra é de que a veces solicitamos financiación para cousas, e xa digo, para min un exponente clarísimo é o do Colexio de Castro Baixoi. Iso é clarísimo. E hai algo, ou alguén, que está dando que está facendo o que non se debe facer, porque todo o que se retrase en facer a cuberta do colexio, en facer as melloras no colexio, perjudica a todos os veciños. A min non me van a dar nin máis premio nin menos premio porque se faga a cuberta, pero os nenos sí, non van a estar nun chan mollado, non van a estar resbalando, non van a estar con esas carencias que hai no colexio. Eu agora vexo que a Xunta, o outro día a Consellería de Educación sacou unha nota dicindo que tiña un plan para mellorar daqui ao 28, pero Dios mío querido, pero se eu chegamos ao goberno no 19, e xa no 19 eu falara co delegado de Educación, xa no 20 falamos co delegado de Educación, moi ben, veo a pandemia, paramos un ano, moi ben, pero o 22, o 23, o 24, o 25, e vamos po 26, e íbase facer sempre, se iba a facer no verán. E por que non se facía no verán? Pois non o sei. Despois era que se non chegaban os cartos, lles dixemos que poñíamos nós hasta 20.000 euros do noso orzamento, cando non nos correspondía. Bueno, pois desos 20.000 euros non se gastou un duro, por qué? Porque nunca apareceu o proxecto da Xunta. Despois cal era? Que xa non levaban na delegación da Coruña, sino que pasaban a Santiago. En Santiago estaba o equipo técnico tal. Home, acordadevos que tuvemos unha reunión ca delegada da Xunta na Coruña, con Belén do Campo, e nos dixo que iba a interesarse ela no departamento técnico a ver como estaba o tema. E vemos que non avanza ese tema. Entonces, a ver, é difícil xestionar o Concello con este nivel de débeda, con este nivel de compromisos e con este nivel de contratos que hai que arreglar. É difícil, pero, home, por Dios, que nadie poña paus nas rodas. Toca ya Alberto, que pideu a palabra antes. Sí. Primeiro, moi brevemente, pensar que as subvencións en réxime de concorrencia competitiva basicamente que uns leven todo e outras nada, é basicamente descoñecer o procedimento, e así funcionan outras administracións locais ou a propia Deputación ou Xunta de Galiza. Mais, o que sí quería dicir é que o voto favorável, polo menos do BNG, era posible. A única condición que había era falar.
porque se falamos da importancia da aprobación deste documento, pois igual sí que é necesario facelo. Nos, o ano pasado, presentamos alegacións ao orzamento inicial. Recitáronse e se nos dixo podedes presentalas cando queirades e se poden valorar e falamos. E iso fixemos. Entendendo que desde o goberno municipal había vontade para sentarse e falar previamente. Entón, pola nosa parte, pola parte do BNG, non é cuestión de poñer paus nas rodas. Non me refería a ti, Alberto. Sabes perfectamente que non me refería a ti. Perdón, que era por aclarar. Penso que sí que fomos bastante propositivas. Entón, bueno, pues non sei que problema hai. A solución, volvo a dicir, era iso. Para non ter hoxe o voto en contra, era escoitarnos previamente. Eu tamén entendo que, bueno, que ao final cada quen ten que defender a súa acción, pero tampouco é cuestión de facer oposición á oposición. Entón, bueno, nos o único que poñamos en riba da mesa é que había un acordo, vamos a dicir verbal, en sesión plenaria de podes presentar achegas e falamos, non houve a vontade do goberno municipal para facelo e nos votaremos en consecuencia en contra, nada máis. Bueno, pois moi ben, oye, eu non che discuto de que efectivamente vos fixestes unhas propostas, o vosso grupo fixe unha proposta, vamos, distintas propostas, nós estuvemos las mirando e vimos que encaixaba unha delas, que foi a de pagar os grupos políticos a principios en xaneiro a subvención e depois justificala. Bueno, pareceu-nos razonable, as outras non nos parecen razonables, entonces, pois bueno, pois sí, que ao mellor, sí te razón, que ao mellor nos tiñamos que presentado e dicirche, mira, non nos parecen razonables estas, vale, pero, bueno, pois ao mellor foi un error polas prisas ou que sexa, desde logo non hai ninguna intención de menospreciar a vosa posición, pero eu non estou facendo oposición da oposición, eu que teño que defender o noso proceder. O sea, vos podedes dar de hostias e os demais quedamos calados, mirando pa Cuenca. Oye, eu tamén teño que defender o argumento, porque non é unha cuestión, repito, non é unha cuestión caprichosa. Nós non traemos o presupuesto aquí porque estemos bailando a samba durante 5 meses. Aquí se traballa e moitísimo. E teño que dicir que os técnicos municipales traballan incluso fora de horas moitas horas. Sábados, domingos, levando cousas para casa e facéndos. O que pasa que o que non é razonable é que por moito que traballes, se os números non che dan, pois non podes sacar algo que non che poden informar favorablemente. Hoxe aprobamos modificar aí o contrato. Antes na comisión informativa falamos de modificar a licitación das zonas verdes, porque había un erro no IVA, do 10 pasou ao 21. Vos sabedes canto supuxo eso de incremento? Pois supuxo 100 e pico mil euros de incremento. E esos, pois hai que poñelos. Entón, claro, as cousas non se poden sacar se non hai seguridade. Por qué? Non estamos para pasar aquí a sacar un documento e veña para diante, non. Eu creo que temos que facer as cousas con responsabilidade. E para facelas con responsabilidade, pois claro, leva o seu tempo. E, evidentemente, hai que encaixar os números. A mí me encantaría ter 400.000 euros cada ano daqui hasta o 2060 libres para gastos. Con 400.000 euros, mirad as cantidades de cousas que se facerían. Pero temos que pagar a mala xestión que se fixo no seu día. Polas persoas que estaban aquí, que eran do Grupo Popular, pero non son as persoas que están agora. Pero esas persoas teñen unha responsabilidade. Non tuveron responsabilidade penal, cousa que me sorprende. Non tuveron responsabilidade penal. Pero, vamos, as súas consecuencias están aí. Claro, como ahora non se fala deso, xa parece que desapareceu a deuda, desapareceu todo, xa non existe ese problema. Claro, que os que teñen unha hipoteca pagan nun ano. Bueno, Fátima ou Sagrario? Ou Fátima, perdón. Bueno, eu quería facer unha puntualización co dos paus nas rodas, que penso que xa aclaraches que non vai por nós, porque se podo asegurar algo, é que este grupo traballa día si e día tamén para o benestar de Miño, en todas as áreas que podemos traballar, e que miramos todo o que poida beneficiar ao noso pobo, intentamos conseguir todo o que beneficia ao noso pobo, tocando todo o que está a nosa disposición. Pero volvo a insistir, nós non somos o grupo de goberno. Temos a capacidade que temos para determinadas cousas. E daquela, o que non podemos permitir é que o grupo de goberno
E debo dicir que aí Alberto estuvo fino, faga oposición á oposición porque non traballa. Nos facemos o traballo que temos na oposición e miramos por miño, pero non podemos facer o traballo do goberno. Ben, agora xa claro, vamos a ver. Eu xa vos dixen antes que os paus nas rodas non iba por vos, vai por outras persoas ligadas ao Partido Popular que fan chamadas a determinados sitios, vale? Porque ao final un se entera das cousas. Entón, eso me parece desleal total, pero non me extraña. Vindo de quen ven, non me extraña nada. Agora, que vos mirades por miño, evidentemente, só faltaría que non mirarades por miño, porque sodes oposición, estades aquí elegidos por os ciudadanos, e tedes que mirar por miño, pero igual que vos, Alberto e nós. E nós estamos na responsabilidade de goberno, porque, bueno, máis veciños decidiron que estuéramos nós no goberno. E nós temos que facer. Agora, que me digades, que vos digades isto, e todo o que dixestes, eu me quede calado, eso non pode ser, Eso non pode ser. Vos facedes oposición e eu teño que defender a labor do goberno. Eu creo que iso en calquer sitio é así. Se miramos o Parlamento, bueno, o Parlamento español últimamente está todo moi perdido, pero se miramos calquer Parlamento, pódese ver que un ataca, ou critica, ou argumenta, e outro ten, lóxicamente, que defender a súa posición. Eu creo que a nosa posición estou intentando defendela de unha maneira, explicando de unha maneira razonable de que é unha cuestión de xestión, non é unha cuestión caprichosa, vou fastidiar os do PP ou vou fastidiar o do BNG e vou sacar os presupuestos en maio. Eu creo que iso sabedes, entendedes perfectamente. A min ojalá tuvera outra situación económica e ojalá podéramos sacar os presupuestos en outubro, ojalá. Pero as cousas son como son, e temos os medios que temos, e temos a situación que temos. Entonces, Sagrario. Breve, veña. Penso que tendes que entender que non somos oposición, pero, cando é po voz do pueblo, falando do SA, eu penso que nunca non nos metimos a decir non, isto non se fai, non, porque era ben po pueblo. É o que di Fátima, nós tamén chamamos a portas para preguntar polo colexio que necesita arranxos. A ver, nós como oposición facemos oposición, pero cando vos traedes algo e nós podemos axudar, por diante ou por detrás faceremos. Non saia mellor ou non saia peor, intentámoslo. Bueno, pois eu iso agradezco. Sinceramente, eu agradezco. Eu pido, porque eu estou aquí no goberno hasta maio. Depois xa veremos o que deciden os ciudadanos. Pero os que estén, cando nós non estemos no goberno, estén outras persoas, pido esa lealtad co pueblo. Eu non pido unha lealtad co goberno, porque evidentemente cada un de nós ten as súas ideas e representa o que representa. Pero eu pido esa lealtad. Eu o que non pido é, e volvo a insistir no tema do colexio, iso é un maltrato a miño. Un maltrato a miño. Non ao goberno de miño, a miño. Porque eu estou vendo que non aparecen 70.000 euros en toda a Consellería de Educación desde o ano 2019, e non aparecen 70.000 euros para arreglar iso, e aparecen para, non vou citar ningún concello, porque eu non estou en contra de ningún concello, pero para determinado concello se están anunciando cada 2 por 3 cousas que empezaron no 2024, no 2025, e nos levamos, a ver, estamos pedindo 70.000 euros que arreglar unha cubierta. Logo hai máis reformas que facer e tal, bueno, pero os 70.000 euros da cubierta están falados desde o 19. E non estabades vos, aquí tuvemos debates que non estabades vos no Grupo Popular, había outros concelleiros no vosso lugar, tuvemos debates sobre ese tema. Eu, Alberto, ti estabas tamén desde aquela, vamos a ver. Ti estás desde o 23, non estabas, é verdade, non estabas. Bueno, pero vamos a ver, quero dicir eu o que quero dicir é que todos temos que pegar por min, e agradezco, volvo a dicir outra vez, agradezco que no tema do servicio de axuda a domicilio aprobamos por unanimidade os temas, a pesar de ter a veces momentos de discrepancia e tal, aprobamos por unanimidade, e creo que acertamos. Personalmente creo que acertamos, porque agora hai unha nova empresa, parece que se está recuperando o servicio, parece que vai a cousa funcionando mellor, e bueno, ainda quedan uns coletazos da empresa anterior e tal, que tenemos que resolver tamén. Pero bueno, eso eu agradezco, e vos lo digo sin ningún tipo de tapujos, o dixemos no seu momento,
Pero a min o que non me gusta é que me digades, ou que insinuedes, que aquí estamos rascando a barriga e que non sacamos presupuestos porque estamos rascando a barriga. E non é así. Eso é o que me fastidia. Porque que estedes en contra dos presupuestos é normal. É normal, porque é unha línea básica de funcionamento do goberno. Normal. Pero non porque digades, que non o dixestes así, con estas palabras, pero que parece que estamos rascando a barriga. Non é así. E agradezco que non poñades paus na roda. Agradezco. Bueno, vamos a votar, non? Votos a favor do orzamento, 8 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra. Bueno, pois xa queda aprobado por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 3, que é a aprobación inicial se procede do regulamento de réxime interior da Escola Infantil Municipal O Golfiño do Concello de Miño. O Concello de Miño organiza a súa Escola Infantil Municipal O Golfiño para garantir un acceso a uns servicios de educación e cuidados de calidade na primeira infancia, convencido de que a súa intervención neste contexto constitúe o fundamento esencial para o éxito da aprendizaxe dos menores, na súa integración social, desenvolvemento persoal e futuro laboral, ademais de permitir ás familias unha maior conciliación entre a responsabilidade familiar e laboral, que lles facilite unha mellor empregabilidade. Se conseguimos entre as profesionais participantes neste proceso que as menores pertencentes á primeira infancia do noso pobo, en especial aquelas procedentes de contornas desfavorecidas, adquiran unha base sólida que garanta que a súa aprendizaxe posterior sexa máis eficaz e continua ao longo da súa vida, estaremos a reducir as posibilidades de abandonar os estudos de forma prematura e, ademais, estaremos a reducir o custo para a sociedade en forma de talento perdido e de gasto público nos sistemas sociais, sanitarios e mesmo judiciais. Considerando que a Escola Infantil O Golfiño é un centro de nova creación e con previsión de próxima apertura para o curso 26-27, e dada a apertura deste novo centro, é necesario elaborar e aprobar o regulamento de funcionamento do centro. O día 14 de maio de 2026 ditouse unha providencia da Alcaldía en relación coa incoación de expediente administrativo para a aprobación se procede dun regulamento de réxime interior da Escola Infantil Municipal O Golfiño do Concello de Miño. O día 14 de maio, os Servicios Sociais remitiron o regulamento á Secretaría para informe previo á súa aprobación previa supervisión polo servicio correspondente da Xunta de Galicia. Con data 14 de maio de 2026 emiteuse informe polo Secretario Municipal, entendendo que é necesario crear este regulamento adaptado ás normativas de aplicación de conformidade co establecido no artigo 7.1b do decreto 254/2011, polo que se regula o réxime de rexistro, autorización, acreditación e inspección dos programas e dos centros de servicios sociais. Esta Alcaldía Presidencia, á vista do mesmo, propón ao Pleno da Corporación, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o regulamento de funcionamento da Escola Infantil O Golfiño, nos termos en que figura no expediente. Segundo, someter dito regulamento á información pública e audiencia dos interesados, con publicación no Boletín Oficial da Provincia e no tableiro de anuncios do Concello, polo prazo de 30 días para que poidan presentar reclamacións ou suxestións, que serán resoltas pola Corporación. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente, sin necesidade de acordo expreso polo Pleno, e debe ser remitido para o seu visado definitivo polo Servicio de Inspección de Familia e Menores da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, con carácter previo á súa publicación definitiva no BOP da Coruña. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza municipal no portal web do Concello co obxecto de dar audiencia aos cidadáns afectados e solicitar cantas achegas adicionais poidan facerse por outras persoas ou entidades. E terceiro, facultar ao alcalde para suscribir e asinar toda clase de documentos relacionados con este asunto. Bueno, outro día en comisión falamos deste tema. Basicamente, o regulamento é o mesmo que o que temos para a Escola da Ceboliña, bueno, con algúns matices. Non sei se queredes profundizar neste tema, ou eu creo que é unha cousa máis normativa que... Entón, non hai intervencións, entón, votamos. Entón, votos a favor, entón, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación da adenda ao convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Miño. Dou lectura á proposta.
O día 20 de febreiro de 2019 foi suscrito un convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Miño para a mellora, adecuación, conservación e mantemento das instalacións do parque infantil existente no Porto de Miño. No exercicio 2026 propónse unha adenda ao referido convenio, co obxecto de ampliar e concretar as actuacións relativas á mellora do pavimento da senda peonil, así como á conservación e mantemento das obras e instalacións no ámbito da área infantil situada no Porto de Miño. A Alcaldía manifesta a vontade de someter ao Pleno da Corporación a aprobación da adenda, así como a necesidade do Pleno de tomar coñecemento da existencia e vixencia do convenio asinado no ano 2019. A vista dos antecedentes e fundamentos expostos anteriormente, esta Alcaldía, en uso das facultades que lle confire o ordenamento xurídico, propoñe ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, adopte os seguintes acordos. Primeiro, tomar coñecemento da suscripción en data 20 de febreiro de 2019 do convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Miño para a mellora da adecuación, conservación e mantemento das instalacións do parque infantil existente no Porto de Miño. Segundo, aprobar a adenda ao convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Miño, cuxo texto se incorpora como anexo ao presente acordo, con efectos dende a súa sinatura polas partes. Terceiro, facultar a Alcaldía para a sinatura da adenda e para a realización de cantos actos sexan necesarios para a execución do presente acordo, sen prexuízo das competencias que correspondan a outros órganos municipais. Cuarto, dar traslado do presente acordo a Portos de Galicia e aos servicios municipais afectados e a intervención municipal para os efectos oportunos. Bueno, eu creo que outro día na comisión os comentamos, aquí se había firmado un acordo o 20 de febreiro de 2019, é dicir, na legislatura anterior a asumir o noso goberno. Ese acordo firmouse, pero non foi aprobado en pleno. Entón, agora, ao mirar o expediente e ver a documentación, pois por eso traemos o de toma de coñecemento polo pleno para que quede eso debidamente ratificado. E despois, segundo, aprobamos unha adenda ao convenio que xa sabedes que ten a pretensión de facer un arreglo no que é o paseo que hai por diante do Club Náutico, do almacén do Club Náutico e tamén diante do parque infantil, pois queremos facer ali unha obra que sería pois para que ali eliminar as fochancas e todas as pozas que hai cando chove. De feito, estes días que choveu pouco, pero xa se ven pozas e tal, e por ali pasan os nenos cargados cas piraguas e tal, e bueno, queríamos arreglar eso. Para poder facer eso, como é un terreno portuario, pois temos que darlle cabida nesta adenda ao convenio. Xa este convenio tiña como función o mantemento da zona do parque infantil e poder reparar o parque infantil e tal, bueno, pois agora engadimos esa parte que é onde ese paseo, bueno, que o plano é este, que non sei se vos lo enseñei outro día, que este é o plano que queda afectado, vale, que é a zona esa onde está o parque, toda esa zona onde está o club. Bueno, algún comentario, algunha aclaración? Votamos. Votos a favor? Entón, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto quinto. Esa proposta. Teño aquí. Pasamos ao punto quinto. Ben, o Concello dispón dun inventario municipal de bens no que deben figurar todos os bens e dereitos que integran o seu patrimonio, incluídos os bens de dominio público e, en particular, os camiños públicos municipais. Puxose de manifesto a conveniencia de proceder á rectificación do demandito inventario respecto dos camiños públicos municipais, ben pola existencia de camiños omitidos, ben pola necesidade de corrixir datos de identificación, trazado, longitude, largura, denominación, límites ou documentación gráfica, ou ben pola actualización xeral das fichas existentes. Para tal efecto, incorporouse ao expediente unha memoria ou informe técnico que identifica individualizadamente os camiños afectados, a súa natureza, trazado, características físicas e documentación gráfica ou xeorreferenciada, así como a proposta concreta de alta, baixa ou modificación que proceda. O día 18 de maio de 2026, o secretario municipal emitiu o informe favorable. A vista dos antecedentes e fundamentos expostos anteriormente, esta Alcaldía, en uso das facultades que lle confire o ordenamento xurídico, proponlle ao Pleno, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a rectificación do inventario de camiños da Corporación, cuxos datos pormenorizados de cada camiño son os recollidos no expediente. Que pola Secretaría da Corporación se proceda a formalizar a rectificación do libro de inventario xeral de bens e dereitos da Corporación ao beiro das regras previstas nos artigos 17 seguintes do Regulamento de Bens das entidades locais. Terceiro,
que se remita o presente acordo xunto coa copia de rectificación do inventario aprobado á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma en cumprimento do preceptuado no artigo 32.1 do Regulamento de Bens das entidades locais. Bueno, eu comentaba outro día que xa sabedes que fixemos un inventario de camiños fai ano e pico, ou 2 anos por aí xa. Bueno, pois xa no 19, No 20 estaba en exposición pública. No 20 estaba en exposición. bueno, pois fíjate, fai máis anos xa do que eu pensaba. Entón, bueno, pois ese inventario, pois vanse vendo cousas, hai xente que ven, que che di quero facer ali unha obra e tal, e te das conta e ves que o camiño é público, pero non estaba como público, sino que estaba aínda como serventío, ou distintas circunstancias, non? Entón, o que se fixo foi encargarlle á empresa que fixera o inventario naquel ano e rectifícase, de tal maneira que se incorporan novos camiños e se dan de baixa outros que estaban mal incorporados. E, bueno, tedes un informe no portal de cargos electos e aí podedes ver o camiño, bueno, había cousas clamorosas como o camiño, por exemplo, por decir un que me acordo agora, o camiño que vai desde Telle hasta a praia, paralelo á autopista. O camiño que lle chaman o da Fraga, ese camiño non estaba incluído como público, é un camiño público de fai, pois eso, desde que se fixo a salida da autopista. Bueno, pois hai detalles así que se van corrixindo. Seguramente esta non vai ser a última corrección, pero se van vindo máis sugerencias, pois ao mellor dentro de 2 anos ou 3 anos, pois faceremos outra modificación. Pero o que se trata de ir pulindo o tema é que isto permite, como sabedes, isto permite evitar litixios a veces entre os veciños, porque a veces un pensa que o camiño é público e non é público porque é de serventío, e daquela veces a xente, bueno, se enzarza en litigios entre eles, e, bueno, pois isto ven a resolver un pouco, tamén é bon que o Concello seipa que bens ten, non? O sea, que iso é unha cousa de xestión Fátima. Sí, bueno, eu só quería trasladar unha dúbida que me trasladaron os veciños, visto cando se publicou na páxina a sesión do pleno, respecto a un camiño que eu mirando a documentación non o logro identificar se está incluído ou non, respecto a un camiño que se tiña a pretensión de eliminar porque afectaba unhas parcelas para que aumentara, había outro camiño, o sea, para que se aumentara a capacidade das parcelas ou algo así, que non sei se está previsto nesta modificación, é na zona de Costamiño, polo que me trasladaron. Sí. Que me preguntaron se iba esa modificación, pero porque parece ser que, bueno, que estaba nun notario de Betanzos, houbera unha oposición, bueno, non sei moi ben o trámite, pero sí que me trasladaron a consulta de se incluía esa eliminación do camiño. Mira, ou como está. Vamos a ver, eso, si queres, sí, contesto a ti, eu, más ou menos polo que eu sei, pero quizás conozcas ti mellor o caso. Ese é un camiño que está na entrada da Rúa Fraga, que dá unhas parcelas e que está lindando con os montes. Ese camiño, cando se fixo o plan parcial de Costamiño, non me vos vai dar máis detalles, pero cando se fixo o plan parcial de Costamiño, que foi moitísimo antes xa de estarnos no goberno, foi polo ano 2006 ou 2007, non me acordo cando foi eso. Bueno, cando se fixo o plan parcial, eliminouse ese camiño. Que pasa? Que se eliminou no plano e se incorporou o que era o terreno do camiño, se incorporou as parcelas que quedaron entre a carretera e o monte. De Costamiño. De Costamiño, sí, estou falando aos montes de... Entonces, que pasa? Que eso eliminouse, entonces despois alguén fixo unha casa e veu xente que veu preguntar, mira, pero ese camiño está no catastro, pero sin embargo, claro, o catastro nadie o actualizou, non se actualizou, pero xurídicamente ese camiño está desaparecido, é dicir, non existe. Por qué? Porque se incorporou ás parcelas. Claro, os dos montes dicen, é que nós entrábamos por aí, tiñan razón, pero o problema está en que terían que recurrir o plan parcial naquel día, e non recurriron. Sacouse, vamos, o goberno daquel entonces sacou o plan parcial a exposición pública e nadie recurreu. Normal, porque a xente tampouco non se entera. Normal sería que se houberan avisado a seus veciños ou tal. Non se avisaron. Entonces, agora, teñen aí pois unha controversia entre se o camiño se debe manter nas parcelas
Emma, eu casi mellor explico a ti, Sí, porque eu vamos a ver, jurídicamente non é esa zona sola. Cando se fixo o plan parcial, había unha serie de camiños que comunicaban eses rústicos, xa sabedes que co plan parcial pasaron do rústico ao urbano. Entón, cando fixeron o desarrollo do plan parcial e quedaron afectadas unha serie de parcelas, o Concello non se diu conta ou non fixo deixar comunicadas as fincas rústicas. E eliminou os camiños que había e non os sustituiu en plano, xurídicamente. Entón, resulta que, bueno, Fadesa quedou así, a xente seguía pasando porque o camiño está ali, pero formaba parte do plan parcial, formaba parte das parcelas urbanas que están na Rúa Fraga, nesa parte norte. Claro, hasta que non chega a xente, compra a parcela, está pagando a súa contribución, e ven ao Concello a pregunta e dice, oye, pero este camiño está na miña parcela ou non está na miña parcela? Porque eu teño unha escritura cunha medición, e ademais desa circunstancia de que as parcelas de Costamiño son parcelas prácticamente exactas, todas teñen a mesma edificabilidade, é dicir, son parcelas moi definidas. Entón, fixos unha consulta á Diputación, efectivamente, con ese Diputación nos dixo que, efectivamente, ese camiño aí non existe, e o que teñen que facer os veciños é unha servidumbre de paso para as fincas deles, e non foi sustituído. Por lo tanto, hai que corrixilo, porque, lóxicamente, o que está pagando a súa contribución e ten a súa parcela, ten dereito a ese trozo de camiño que del forma parte da súa parcela, non é un camiño dos veciños. E a alegación que dices tú que non a biches é a 73. E ademais dille aos veciños que che preguntaron que pidan un informe da Diputación que pedimos, e do plan parcial. De feito, nós tuvemos unha reunión cos propietarios afectados, tanto dun lado como do outro, tanto os dos montes como os das parcelas. Claro, os das parcelas dicen que eles compraron o terreno. Entón, agora, por que lle vas dicir do teu terreno hai que quitar un cacho para facer o camiño? E os dos montes dicen o camiño non estaba nos seus montes. Os dous teñen razón. Cal é o problema? Que eso está máis que prescrito. Entón, claro, nós agora, onde metemos o camiño? Aos dos montes ou aos das parcelas? Sí, pero teñen que poñerse eles de acordo. Nós intentamos chegar ao acordo con eles en ese sentido, dicir, mira, tedes que buscar unha solución, pero sodes vos, o que pasa que, bueno, claro, non é o único sitio, hai máis sitios, o UPP1 pasou exactamente pero nese en concreto que estuvemos aquí a reunión con eles, as posicións eran totalmente encontradas, uns opinaban unha cousa e outros o total ao contrario. Entonces, a única solución que llevemos é que o judicialicen, que vayan a un abogado. Eles dixeron que iban a buscar un abogado, pero isto foi fai máis dun ano xa, non? A reunión. Sí, fala máis dun ano, porque claro, a vir a xente a empezar a urbanizar, claro, eles teñen unha ficha de parcela, porque claro, as parcelas de Costamiño non é como ter en Sombreo, tal, son definidas. Entón, tú pides aquí a ficha da parcela para edificabilidade, ese camiño forma a parte da parcela. Entón, aquí foi cando nos dimos conta de que efectivamente o tiñamos incluso incluído no noso inventario de camiños, cando nos fixo Procar, porque non tiña en conta, Procar non tuvo en conta o plan parcial, tuvo en conta o catastro e o visor, e o traballo de campo. E como en traballo de campo, no visor en catastro, o camiño está incluído, non? Pero claro, os que compraron e pagan a súa tributación e todo iso dixeron, pero que pasa con ese camiño? E levamos consulta á Diputación e a Diputación nos dixo que ese camiño non existe. Entón está quitado. Sí, ahora quitámoslo agora. A quitas agora, non? Quitas agora, e a alegación xa yo dixen a Fátima, é 73. É a 73. Eles teñen que ir a un abogado, teñen que buscar a maneira de recurrir eso. Eu penso que Pero- non van a facer nada, pero bueno, Pero claro, son eu para opinar. a outra solución, o que dice Sagrario, buscar un acuerdo de mitad a mitad, pero, claro, eso, aí nos, Claro, un fallo nos aí xa non podemos intervenir. que non é o único sitio, na subvención pasou o mesmo. O mesmo, quitaron o camiño e a xente, veo aquí tamén. Que? Hai que votar, Ah, é verdad. Ah, perdón. Sí, o punto número 5. É verdad, que amigo. Bueno, entón, falado desto, votos a favor? Entón, abstencións? 4 abstencións. Claro, que eso... Bueno, pois levantamos a sesión.